Ola, xente, que tal? Que tal estades? Benvides á miña canle, son Pi. Non sei se sabedes que fai, máis ou menos algúns días, case eu diría unha semana, houbo por aquí na miña cidade unha feria do libro. Entón, pois, merquei varios libros. E ademais, como 3 días despois da feria do libro, fun a unha librería cunha amiga e merquei máis libros. Entón, vou facer como unha especie de mini book haul aí, mostrando, pois, que libros merquei, pois, que sei deles, e así facendo hype, tamén, pois non sei, pa compartir algo, non? Porque, por que non? Quero dicir, así un vídeo curtiño, así un pouco estúpido, así, recheo e así, cousas, en fin. Comecemos. Primeiro vou falar dos libros que merquei na feria do libro. O primeiro sería un elefante na sala de estar de Berta Dávila, que, pois, xa, non sei se ve, que xa lin o primeiro capítulo. Basicamente trata sobre o suicidio dunha muller chamada Rosa e das, digamos, consecuencias que produce iso na súa contorna, é dicir, amigos, familia, súas reaccións, que pensan diso, digamos que supoño que nese caso tamén falarase un pouco da propia personalidade de Rosa e que foi o que a levou ao suicidio e ese tipo de cousas, falando basicamente e dándolle importancia á saúde mental. Entón, sendo honeste, collín merquei este libro porque o atopei, porque souben del, xa non só porque pois Berta Dávila xa escribiu varios libros, non sei que, pois creo que algo coñecida, bastante coñecida, senón tamén porque fixo un vídeo de recomendacións sobre cousas sobre saúde mental. Entón, pois vin este libro e foi como, interesante, así curtiño, non sei que, e logo, pois na feria do libro, vin este libro aí e foi como, veña, vou aproveitar, non? Entón, iso, xa lin o primeiro capítulo, xa é algo, digamos, potente, a verdade, deixa así, deixa sentimentos, digamos. Bueno, o seguinte libro foi un que non esperaba mercar. Sí, por certo, van estar todos os títulos e todo ao revés, porque o vídeo está como ao revés, vou no cambiar de lado, non. Así que, pois, teredes que aguantar cos libros dados a volta, basicamente. Vale, o seguinte libro é Nandidor, porque o acento non ten acento, entón significa que ten que ser aguda palabra. Nandidor é o primeiro libro, pois, desa triloxía de Alba López Paredes. Sí. Basicamente, este libro atopeino aí na feria porque estaba xusto a autora, pois, para firmar ese tipo de cousas, entón, pois, acercouse a mí, non sei que, hizo un libro para ver se me gustaba a sinopse, non sei que, para mercalo, ao final, pois, acabei mercando, porque, pois, por que non, non? E ademais, a ver, a autora foi bastante riquiña, a verdade, foi así, boa xente. Por certo, mini rant, paréceme fatal o uso infantilizador actual da palabra riquiño. Porque, literal, riquiño é majo. Significan o mesmo. E paréceme fatal que majo sexa majo normal e riquiño sexa como ai, que riquiño non sei que riquiño é majo. Que majo, que non so di o dicionario de castelán galego rinoceronte, que a todiños o digo cho eu, pero iso, fatal, paréceme fatal. Xa está o apunte. Pero bueno, o que vou, o libro. Basicamente vai dun futuro post-apocalíptico distópico no cal non quedan recursos naturais, pois, na Terra, non? Entón, pois, a protagonista, chamada Ségoda, que pois é unha moza que ten como poderes máxicos, axuda a un rapaz chamado Frank, que é un mago, para poder chegar a Nandidor, que pois é o nome da triloxía, que é supostamente como un continente, unha zona que está a salvo de todas as catástrofes que están ocorrendo, pois, no libro, é como un lugar iso onde hai, pois, recursos naturais e todo está ben, é feliz, entón, pois, queren ir a ese sitio e chegar a ese sitio, pois, porque a ver, que non quere vivir ben en sen merdas que lle ocorran desastres naturais e outras cousas, pois, entendible, non? Entón, basicamente, esa é a premisa base do libro. E aínda que parece un pouco como básica, eu estou invested, estou interesada en saber como vai ir, porque a min cheírame a que pode pasar cousiña, pero bueno, iso, que interesada a ver que tal. Bueno, sí, claro, a ver, como este libro, pois, cando estiven aí, esta tamén autora, pois, teño o libro firmado, onde está? Aquí, que tampouco especialmente ben porque tamén está iso do revés, pero bueno, aquí está libriño firmado e eu moi feliz, moi
contente a ver de lero, a ver que tal, é así. Logo, o seguinte libro é Cobiza de María Rizmóndez, que tamén pois ten un transformando así como distópico, no cal creo que o mundo está como dividido en dúas como faccións, pois de unha forma, como dos ricos, digamos, sí, e dos pobres. Sí, están os recunchos e os capitais. Entón, os capitais é iso onde está a xente poderosa e rica e guá. Entón, dentro dos que viven nos recunchos, para poder chegar ás capitais, pois teñen basicamente como unha lotería na que basicamente as persoas que poden pois ter fillos, que son fértiles, pois son como levadas ali, cousas así turbias, non? Entón, iso tamén teño moito hype por este libro. A novela como que, por lo que sei, como bastante coral, con moitas voces, non sei que, pero igual como... Sí, fan, é que... E aínda nin o lin, pero bueno. E ademais tamén deste... Houbo incluso tamén como unha especie de presentación a que estiven eu ali, onde estiveron falando a autora e así, comentando cousas do libro tal, sen spoilers, porque iso eu aún non o lera. E ademais tamén o teño firmado, vos non? Ai, non sei falar, bueno, que vou ensinar, vale? Que tamén iso está do revés, pero bueno, aquí está. E así. Bueno, agora seguimos con un que teño que admitir que creo que de todos os libros que comprei nesta época, creo que o que lle teño máis hype, e creo que tamén, ademais, é o máis longo, así que a ver cando leo, non? Pero é Iron Widow, vou dicir o título en inglés porque incluso aparece aquí, é o título pois original, porque a novela foi originalmente escrita en inglés por Shiran J. Sao. Espero haberlo pronunciado ben, non sei nada de chinés, entón pois non sei como facer os tonos, pero bueno, este é autore, non? É que, a ver, é que non sei se sodes conscientes de que vai este libro, dicir, cal é a trama deste libro. Basicamente é unha como reimaginación da única emperatriz chinesa con mecas e hai relación poliamorosa. Que máis queres na vida? Que máis podes querer na vida? Quero dicir, eu vou dicir isto. Ti lector que me está oindo agora mesmo, non queres agora mercar e ler este libro 1500 veces? É que fan, é que increíble, o mellor do universo, que o mellor, claro, logo o mellor leo o libro e digo, madre mía, que merda, pero como concepto, como idea, como todo, é que increíble, é que ai, é que non sei nin que dicir, é que é unha cousa que digo, pero grazas, universo, por esta maravilla, é que iso, estou consumide polo hype por este libro. Pode que ao final pois acábeme dando unha mala pasada, non? Pero dame igual, é que dame igual. A emoción e o sentimento que estou sentindo agora mesmo, dame igual que logo non corresponda ao verdadeiro contido do libro, dame igual. Estos foron os 4 libros que merquei na feria do libro. Agora vou falar pois dos outros 2 que merquei pois nunha librería, así pois de día normal, ordinario, vivindo, e así. O primeiro libro que vou falar é El Abismo, non sei agora mesmo cal era o nome en inglés, de Niall Susterman. Pois este libro, bueno, os 2 libros dos que vou falar agora leva bastante tempo que, bueno, levo aínda, porque aínda non os lin, merqueinos, pero non os lin. Levo bastante tempo querendo lelos, creo que este leva no meu Goodreads como de querer ler, creo que dende 2018, dicir, leva anos, e incluso eu xa pensaba que nin estaba traducido ao castelán, e que, bueno, tal. Que basicamente este libro, realmente o único que sei é que o protagonista ten esquizofrenia e que a idea dos piratas, cousas de piratas, están moi presentes no libro, pero realmente trama como tal, a verdade é que non teño nin idea. Ni sequera me lembro exactamente por que quería ler este libro. Sí, a ver, quizáis por a representación de esquizofrenia, porque o autor non ten esquizofrenia, pero o seu fillo sí. E aínda que as veces os pais de xente que ten algún tipo de enfermidade mental, discapacidade, cousa, trastorno,
ás veces poden non ser moi fieis o que teñen os seus filles, pero, bueno, espero que este polo menos sí, por favor. Quero un pouco de fe na humanidade. Entón, bueno, iso que dis polo da esquizofrenia, logo tamén, pois, a ver, piratas, quero dicir, piratas. Entón, agora vou falar do último libro que merquei, que é Las estrellas en tus ojos, de Jen Bennett. Tampouco teño moi claro agora mesmo cal era o título en inglés, pero, bueno. Básicamente, realmente este libro tampouco sei tanto. Eu este libro quería lelo porque fíxenme a mí mesma como unha especie de reto que ao final nunca cumprí porque non teño case ningún dos libros dese reto, que era ler como alguén Piscis, porque eu son Piscis. Entón vin a Books and Lara, pois creo que esa fai anos, non sei se no 2019 ou no 20, por ali. Fiz un vídeo, pois lendo libros que recomendaban segundo, pois, o seu horóscopo, polo seu signo zodiacal, que ela é Aries. Entón, pois, pensei, bueno, quero facer eu tamén o mesmo. Entón busquei en páxinas web, pois, libros de Piscis, supostamente esas que recomendaban ser as Piscis, e, pois, este era un deles. E ademais creo que esa tamén quería lelo por unha outra cosa, que agora mesmo non me lembro. Pero, bueno, é un romance que, polo que eu entendo pola sinopse e outras cousas, sería basicamente como un friends to enemies to lovers, que sería basicamente un amigos, é dicir, inician sendo amigos, ou eran amigos antes, que pasan a ser inimigos e que logo pasan a ser amantes. Pois, basicamente é así, pois, interesada estou, sí. Entón, a ver que tal, realmente a trama non sei moito máis iso, como que son dous amigos que no inicio do libro por algunha cousa accidente que non se sabe no primeiro momento lévanse mal, pero logo, pois, a ver, obvio non haber un romance, volverán a levarse ben e acabarán namorando e non sei que, e cousas así, non? Entón, a ver que tal. A ver, non é que odie os romances, pero como persoa sexual, ás veces os noto como que ou me incomoda, ou poden, digamos que poden iso, incomodarme, ou poden ser como moi raros, ou podo chegar incluso a quedar como insatisfeita, como de este romance unha merda. Entón, pois, non sei, teño como os meus clichés, teño os meus tópicos, teño as miñas mecánicas que me gustan e que busco e que entendo. Entón, pois, a ver se este libro as cumpre. Entón, basicamente, xa estaría, eses foron os libros que merquei. Comentádeme aquí abaixo, pois, se lichedes algún destes libros, se tedes idea de ler algún destes libros. Calquer outro tipo, non sei, de recomendación ou de cousas, simplemente, pois, compartide cousas, falade, non pasa nada. Podedes escribir 40 parágrafos, se queredes. Iso, pois, tamén, pois, se queredes darlle like, suscribidevos e todo ese tipo de cousas que din os youtubers e así. E, pois, vémonos no seguinte vídeo. Chao, chao!